O proxecto Incluídas afondou na inclusión educativa, impartido en Oporto, contou con participación de mestres da comarca e de diferentes partes de Europa. O curso escolar 2024-2025 rematou o pasado venres, un ano máis no que os alumnos e tamén os profesores sumaron coñecementos e experiencias, desenvolvéronse máis proxectos Erasmus, varios dos cales ían dirixidos aos docentes. A mestra boirense Ana Lojo do CEIP de Banqueiro estivo en Oporto dentro do programa Incluídas. Que é algo innovador aquí en Galicia, porque é a primeira vez que, de feito, están nas iniciales, inspectores, docentes e asesores do CAFI, que facemos un proxecto xuntos. Este proxecto está polo CAFI, foi organizado dende o principio de curso, nós tivemos diferentes encontros que para min foron moi fructíferos como docente, xa que tratamos diferentes temáticas, sobre todo a inclusión educativa e máis a persoas con neurodiversidade. A dinámica de traballo nestes encontros que tivemos foi traballo en equipo, todo moi dinámico. E afondaron en diferentes técnicas e recursos que os profesionais poden levar ás aulas. Todas as tarefas que fomos facendo de forma individual e colectiva, tivemos que ir añadíndoas a un portfolio, que digamos que era a nosa ferramenta de traballo, un portfolio digital. Este portfolio foi avaliado por diferentes relatores que viñeron de Barcelona, incluso do Reino Unido, a darnos o curso, e foi avaliado por eles, e digamos que esta nota, xunto con outros requisitos que pedían, era o que iban a baremar para aqueles interesados en ir a esta mobilidade, que foi do 7 ao 11 de abril en Oporto, foi na Universidade de Psicoloxía e Educación. Alá estuvemos, foi un curso moi intenso, pero a min gustoume. Esta formación contou tamén coa visita a unha escola ao agrupamento do Cerco. Podemos experimentar un pouquiño, poñer, digamos, job shadowing chamase, non? Esa experiencia, que é ir a observar un pouco pois como se traballa nese centro para despois poder implementar cousiñas no noso colexio. O principal tema de traballo foi a inclusión, unha necesidade cada vez máis presente nos centros de ensino. Diagnósticos que considero que nós como docentes que nos temos que formar, xa que é un tema delicado se non se sabe tratar. Entón, a verdade é que alá para min foi xa unha experiencia moi gratificante, por iso tamén que como están diferentes eidos, non? Estábamos por un lado mestres, despois todos xuntos, pero había mestres, había inspectores e había asesores, entón tiñamos perspectivas diferentes de todo o que ten que ver co eido educativo, non? E ben, a verdade é que para o ano vais a continuar, é un proxecto que vai durar 4 anos. Este ano tivo unha dimensión global relacionada coa inclusión educativa. Despois vamos para o ano que eu continuaría, podese continuar, podese parar, podese incluso comezar, ainda que non se comezara no primeiro ano, podese comezar, polo tanto eu tamén animo a outros docentes, inspectores e asesores que estén interesados que se involucren. Para o ano sería a dimensión digital, o terceiro ano sería a dimensión comunicativa e a última xa sería seleccionar algunha dimensión e profundizar nela. Todo apunta a que a mobilidade do vindeiro curso realizarase en Francia.